sabor. Ten un moi bo sabor. E despois tampouco necesita moito tratamento, vai bastante sobre o natural, sirve para todo. Sirve para Como todo. pataca que tanto podes cocer en blanco, como para guiso, como para tortilla. A que solemos traballar nós é a Kennedy. Nós temos estes porcos que chamamos os do ano, que depois teñen 14, 15 meses. É unha carne feita a base de tempo con verduras tamén. Verduras e farinha. É o pienso ao principio nomais, un pouco para que arranca. Que pena de repolo. Mira como comen aí. No, pouca fame hai, Mira, Xa se ve que estamos. levantar xa... No, aí logo vai, empezan xe... Pero son esta carne xa digo, é algo especial. Fame hai pouco. Calabacíns, os calabacíns encantan. Sí. Oh, soñanos, os calabacíns soñanos. Debería ser dulce. Son bonitos, son, Sí, sí. Son largos. Son largos, a máis vese que non é... Ua, desta de touciño, que ves que non, carga. aquí touciño nada, Aquí este, non sabemos ese touciño que vai que freva pajada, que ese non cocido é riquísimo. Sí. Que é tipo panceta. Aquí touciño non hai xa, Ese touciño non hai. E depois outra cousa, donde se nota moitísimo na calidad, é tamén o pouquiño touciño que teñen. Facemos rinchóns, como antiguamente. E falos na sartén, e tóstanse. Claro. Porque a carne da granja, ou carne con pienso, non sei se o tendes visto ou oído, iso queres facer rinchóns, e no medio, queimalos todo de redor. Pero no medio nunca se che van a freír, Iso fai un borbullo para arriba, pero queda sempre verde. E non saben nin... Pero os rinchóns, isto é riquísimo. Nos porcos son bonitos, Non, mas xa se ve que... Pois mira, sin fame, pero o repolo vai igual. Están bonitos, están.